Dende hai anos, os negocios do centro comercial Galerías O Río sofren os continuos actos vandálicos dun grupo de mozos. Os máis de 20 rapaces acceden ás galerías ao caer a noite e levan a cabo todo tipo de condutas inadecuadas que danan as instalacións. Os comerciantes da galería aseguran que xa non aguantan máis. Desos chicos es salvaje, o sea, nos arrancan, no sé si veis lo que es la decoración navideña, nos la arrancan, nos rompen, el falso techo andan a golpes con los paraguas. Hace ahora 2 años que metimos 18.000 euros en iluminar las galerías bien, poner un falso techo decente, limpio, para que no dé miedo pasar por aquí, pero nos vemos abocados a que dentro de poco nos vemos abocados al cierre. Dende a agrupación tamén denuncian que estes mozos saltanse continuamente o toque de queda e as medidas sanitarias. Cáscaras de pipas, botellas rotas, Coca-Cola e bebidas tiradas polo chan. En que hora fixeron eso? Porque se eu ás 11 menos cuarto marchei daqui e cando veño son as 7 da mañán, como é posible? É o que eu non me explico, se é un toque de queda general para todo o mundo. Como todos os comercios, os establecementos das galerías tamén están a sufrir pola situación actual. Unha crise que se agrava debido ao comportamento destes mozos. Nós o que queremos é que a xente pase por aquí. Conseguimos hai 3 anos rehabilitando isto, e agora que nos vexamos en que a xente chega aquí á entrada da galería, miran para o fondo o Cristo que se está montando, siguen de frente. Eso non é viable. Segundo a asociación, dende o Concello aconsellaronlle pechar as portas da galería, pero a agrupación non valora esta opción porque afectaría aos comercios do centro da galería. A súa petición é que a policía circule pola zona ao menos unha vez ao día. Con que la policía local ou la policía nacional pasen por aquí unha vez al día. En cuanto vean que pasan por aquí, que non necesitan ni bajar del coche, estos se asustan e se van. A intervención da policía é necesaria para que os mozos abandonen as galerías, xa que os comerciantes non se atreven a botalos por medo reprimendas. Segundo contan, algúns locais amenceron con pintadas despois de que os donos recriminasen aos rapaces o seu comportamento.